A min gusta empezar por darlle os parabéns a Cherín Caseas Vals, porque case 30 anos, bueno, eso é un reto impresionante, non? Hai moi poucas actividades que sexan capaz de manterse tantísimo tempo, ademais de maneira vizosa. Estamos falando dunha festa que empezou sendo unha festa pequeniña, hoxe é unha festa de interese turístico galego, o que para a comarca, para o seu destino Costa da Morte, pois é unha cuestión moi importante, porque dinamiza económicamente non só o Concello de Vimianzo, é unha actividade que nos dinamiza a todos os concellos do territorio e que lle dá valor tamén ao territorio. Temos aquí a unha boa representación de todo o que fai posible esta festa, porque esta é unha festa feita por moitas patas, e unha das principais efectivamente é a veciñanza, porque esta é unha festa feita por veciños e para os veciños, e efectivamente conseguimos traer a Vimianzo pois un cartel que está á altura dos grandes festivais. E no propio programa pois, podedes ver que incluso a festa xa non se celebra nin 2 días só, nin unha semana só, senón que a levamos prácticamente casi a todo o mes. Despois tamén temos unha semana medieval, o Concello pois volve a dedicar unha semana inteira a ir sementando semente irmandiña, a facer que as nenas e os nenos pois, tamén por un lado entendan a importancia histórica do feito da guerra irmandiña e tamén se vayan involucrando na festa xa desde moi pequenos. Por certo, unha das grandes novidades que vai haber este ano tamén é a propia web do Asalto. A partir do día de hoxe, pois ides poder ver unha nova web con contidos renovados, fotografías, vídeos e curiosidades da festa ao longo destes máis de 25 anos de historia, 27 edicións, pois ides poder consultar en asaltocastelo.gal todas as novidades. Xenera unha riqueza, pero non son unha riqueza monetaria, de hermanamento, de veciñanza. Para min é un orgullo formar parte desto. Nós metemos o noso empeño total en que isto salga ben. Espero que teñamos o apoio de todos e que vos gusten a todos. Vale? Lume! Orgullece poder colaborar non só a nivel económico, sino tamén a nivel social e cultural, xa que esta festa está en nosas tradicións, en nosas orixes, e ao final está en todas as historias, non, que compartimos coas persoas. 30 anos, o decía o vicepresidente da Diputación, son moitos anos para estar traballando, crecendo e, sobre todo, algo que digo e que o sinto de corazón, pois mantendo ese traballo en equipo e, sobre todo, con esa creatividade. Ven pa aquí, Marta, que vamos, isto é facer moi informal, pero que iba a dicir algo antes. Mira, que nos estamos moi contentos de facer a festa, pero encantaríanos que os rapaces novos e as rapazas novas viñeran detrás e que nos colleran o relevo xeneracional, porque sempre teñen novas ideas e non están tan cansadas como a nós, non?